O investimento desta actuación ascende a máis de 212.000 euros, dos que a Xunta chegará a 127.000 e o resto correrá a cargo da Fundación. O obxectivo deste proxecto, impulsado pola Fundación presidida polo arquitecto David Chipperfield, é mellorar a mobilidade nesta estrada que atravesa os principais núcleos de poboación da comarca do Barbanza. En primeiro lugar, levarase a cabo unha análise global do ámbito que percorre a estrada para identificar os puntos que precisan dunha intervención. Unha vez efectuadas as diagnoses específicas, elaboraránse as directrices para intervir en 5 ámbitos urbanos considerados puntos de conflito. Tomaránse como criterios a mellora da seguridade viaria para peóns e condutores e a recuperación da identidade urbana dos núcleos de poboación. Para ilo, o convenio contempla a colaboración activa dos concellos no deseño de propostas, incorporando as apreciacións municipais en cada unha das actuacións. Ademais do incremento da seguridade, o obxectivo da actuación é humanizar esta vía interurbana ao seu paso polos pobos, promovendo unha mellor mobilidade.